Ola, ola, xoguers! Hoxe, nas miñas curiosidades, falaremos de diferentes curiosidades do mundo. Na sección de Expericiencia veremos como se fai unha lámpara de lava, de buzos que flotan e un líquido moi especial. No reto de hoxe, o noso científico vai a facer un reto aos nosos presentadores. E remataremos, como sempre, con algo de música, esta vez, Haku. ¡Pontexogos! Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi, Pablo Ravi, o loro máis gracioso de toda Pontevedra. Sabedes aquel que di que vai un loro pola estrada e vai e derrapa? Xoguers, hoxe é o último día do ano. Por fin, encántame este día. Ai, eu me poño moi nerviosa cando como as uvas. Ai, pois non as a min, que eu as como sen problema. Pero, Ravi, os loros non comen uvas. E logo, por que non imos comelas? Porque sodes loros e comeredes cousas de loros. Bah! Xa están estes dous outra vez un día máis discutindo, pero menos mal que xa estou eu aquí para continuar co programa, porque senón... Nada, ti escoita e aprende, porque imos coa miña sección. Ola, xogues! Hoxe imos a falar un pouco de diferentes curiosidades do mundo. Por exemplo, primeiro vou vos falar de algúns animais curiosos, como por exemplo a xirafa. Sabíades que teñen a lingua azul e que lle mide aproximadamente medio metro? Pois sí, isto é para poder coller as follas máis altas das árbores. E quen sabía que o polvo ten 3 corazóns? Ou que os pingüinos ven mellor debaixo da auga? E tendes que saber que os saltóns teñen 3 orellas no estómago, vaya cousa máis rara. Tamén é interesante saber que na Antártida poden chegar ata os menos 35 graus. Para que vos fagades unha idea, aquí rondamos os 10. Esa fai bastante frío. Imaginade como pasarán ali os osos polares. Menudo frío. Unha pregunta, quen sabe de dinosaurios? Ti? Sabes cal foi o máis grande? O Seismosaurus, que medía máis de 30 metros. Eso é como colocar 18 persoas unha enriba doutra. Vaya cousas máis interesantes que vos trallo, Pero unha última máis. Sabíades que o científico máis novo tiña 14 anos? Pois eu anímovos a que se sades tamén uns pequenos científicos. Ata aquí as curiosidades de hoxe. Encantoume, canto aprendín. Eu tamén, Pablo, un montón. Agora é o turno de seguir aprendendo. Pero neste caso no laboratorio. Estades listas e listos, Xogers? Eu sí. Ai, medo pedades. Vos mantén a distancia de seguridade conmigo, non vai a ser. Bo, Ravi, se vai seguir perfecto. Veña, chicos, imos con... Expericiencia. Ola e benvidos un día máis a esta sección de Expericiencia. Hoxe traio-vos novos experimentos para facer con materiais da vosa casa. Eu sigo sendo Dani e aí vamos cos nosos experimentos de hoxe. O primeiro experimento do día de hoxe necesitará de materiais aceite ou aceite para bebés. Podedes elixir ou aceite normal ou aceite para bebés, o que teñades pola casa. Un vaso de cristal, unha pastilla esfervescente, colorante, que é opcional se lle queredes dar cor a vosa lámpara de lava, e un recipiente con auga. Vou facer dous experimentos por si algún de vos non ten na súa casa algún dos materiais necesarios. Ben, nun dos recipientes ou dos vasos, non teñen por que ser deste estilo, sino que poden ser máis en forma de tubo, máis estreitos e alongados, imos colocar na súa base aceite. Vamos a colocar ben de aceite, aí. Mentres que na outra aí. Ben, aquí temos os dous recipientes. Este con aceite para bebés e este con aceite de cociñar. Ben, o segundo paso vai a ser coa probeta ou con calquer vaso que teñades pola casa, imos depositar no interior do vaso auga, con moito cuidado.
Imos depositar auga, e observamos que é o que ocorre. Imos facer o mesmo procedimento xusto co outro vaso. E imos colocar auga, e imos observar tamén que é o que ocorre. Agora, que imos facer? Ben, agora imos botar colorante en cada un dos nosos vasos. Neste, por exemplo, vou a colocar colorante azul e colorante vermello. Quero que vos fixedes que é o que vai a pasar co colorante cando se introduza dentro do vaso e cando choque o aceite ca auga. Fixadevos. As gotas se quedan aí colgando, pero o máis curioso é que, cando pase un tempo, estas gotas van a acabar entrando e cando se rompen, podedes observar que se forman unhas figuras moi chulis de observar. Mentres que neste outro vou a colocar colorante azul e vou a colocar colorante amarelo. Ben? Aí está. Deixádelo un tempo e vades a observar ben de cerca como se forman esas pelotiñas de colorante e que teñen unha forma de medusa cando atravesan a auga. Unha vez pasados uns 5 minutos xa temos todas as partículas de colorante no fondo do vaso. E agora o que imos facer é colocar a pastilla efervescente dentro de cada un dos vasos. E imos comprobar que é o que ocorre. Agora imos lanzar as dúas pastillas á vez para que veades o efecto que ten nos dous recipientes. Estades listos? 3, 2, 1, e aí o temos. Aí podemos disfrutar da nosa lámpara de lava durante o tempo que dure a propia pastilla. A maiores, se queredes disfrutar dunha mellor lámpara de lava, podes engadirlle moitísimo máis aceite do que tiñamos aquí e podedes ver como todas estas partículas irán subindo. Incluso se o vaso é moito máis estreito, podes disfrutar moito máis desta experiencia. E ata aquí o experimento de hoxe. Pero deixádeme recordarvos unha cousa, que se apagades todas as luces e colocades o voso teléfono debaixo coa linterna encendida, podes disfrutar desta lámpara de lava tamén na escuridade. Queredes comprobalo? Pois aí vamos. E agora vamos co segundo experimento. Hoxe vamos a realizar un volcán. Os materiais necesarios son o detergente para lavar a louza, vinagre, bicarbonato, 2 recipientes para realizar o volcán, ou pode ser un, eu vou a facer 2 de mostra. Necesitades colorante, auga e 2 recipientes nos que colocar o bicarbonato. Ben, inicialmente vamos a vaciar o vinagre nun tercio do noso recipiente. Si temos un vaso, o botaremos nun vaso. Si temos unha probeta, nunha probeta. E agora vamos coa probeta. Ben, unha vez que xa temos o bicarbonate dentro dos nosos recipientes, o que vamos a facer é colocar unha pouca de auga en cada un deles. Introducimos auga dentro do noso recipiente ata chegar aproximadamente aí. E agora facemos o mesmo
no outro recipiente. Aí. Ben, unha vez que xa temos a auga e o vinagre nos nosos recipientes, o que vamos a facer é introducir o deterxente no seu interior. Vamos a botar aproximadamente 2 cucharillas. Aí. E aí. Ben. Agora vamos a colocar o colorante ao noso gusto. Podedes darlle a cor que queirades, ben sexa vermella ou amarilla. Eu, neste recipiente, vou a botar vermello e neste vou a botar vermello. Pero, no meu recipiente grande, vou a botar tamén a cor amarela, para así conseguir darlle un toque laranxa. Ben, unha vez que xa o temos todo, o que vamos a facer é remover. Recoméndovos que para remover utilicedes unha culler ou algún tipo de palillo grande. Culler, palillo. Ben, e removemos. Perfecto. Unha vez que temos as cores e a mestura desexada, o que vamos a facer é coller o bicarbonato. Ben, para isto eran os recipientes iniciais. O que faremos será depositar en cada un deles o bicarbonato necesario, en función do vaso. Si tedes un vaso como este, 3-4 cucharillas, e si tedes un como este, un par de cucharillas máis. Ben, unha vez que temos o bicarbonato en cada un dos nosos recipientes, o que faremos será depositalos dentro da nosa mestura inicial. Queredes ver o que pasa? Pois aí vamos. Importante, hai que botalo rápido, vale? 3, 2, 1, xa. E aí temos os nosos volcáns listos e coa mestura preparada. Tende cuidado co recipiente, porque, por exemplo, este está salindo por fora, vale? Facede nun sitio con seguridade. Boa sorte! Chao, chao! E aí vamos con un novo experimento. Neste caso, como ser capaces de mover a tinta dun bolígrafo. Ben, de materiais, simplemente necesitaremos un rotulador para escribir sobre pizarra, un prato sobre o que vamos a dibuixar e auga. Sí, simplemente estes materiais. Agora, o que vamos a facer é, co rotulador para pizarra, que non permanente, imos dibuixar sobre o prato unha figura, a figura que nos queiramos. Eu vou a dibuixar unha persoa, aquí, e outra persoa aquí. E incluso vou a debuxar aquí, pois, unha araña ou un intento de araña, que son científico, non pintor. E agora imos deixar que seque. Ben, unha vez pasados 5 minutos e a tinta secada no prato, o que vamos a facer é coller o noso recipiente con auga e vaciala pouco a pouco polo borde. Vamos vertendo pouco a pouco a auga, pouco a pouco, e fixándonos como se vai formando esa película. Neste caso, transcurridos 5 minutos, podemos observar como os diferentes monecos cobran vida. Algúns rómpense, pero outros, como podemos observar, este sigue.
A ver cantos conseguides deixar completamente intactos. Lembrade, con eles podedes xogar, podedes movelos, podedes cambiarlle a forma. E aí vamos con outro experimento. Neste caso, imos realizar un líquido non newtoniano. Vos preguntaredes, que é iso? Pois un líquido non newtoniano é un líquido que cambia de forma en función da forza que nos apliquemos. É dicir, pode pasar de sólido a líquido ou de líquido a sólido. Ben, para realizarlo necesitaremos maicena, un recipiente sobre o que facer a mezcla e auga. Únicamente estes dous compostos. Ben, vamos a verter auga dentro do recipiente ata cubrir a súa base. Cubrimos a base do noso recipiente con auga, aí. E agora o que vamos a facer é coller a maicena e vaciala con cuidado sobre a auga. Aí, con cuidado. Perfecto. Inicialmente non botamos moita maicena, xa que logo poderemos ir engadindo tanto auga como maicena para facer a mezcla ao noso gusto. Ben, unha vez que o temos todo, comenzamos a remexer. Lembrade que vai a estar duro, así que podedes pedir axuda. Vades a necesitar moito tempo para remexer todo, e vos vai a levar bastante tempo, pero mentras podedes ir xogando coa textura do voso líquido. Si vedes que vos queda moi líquido, como por exemplo me acaba de quedar a min super líquido, está super líquido, o que podedes facer é engadir máis maicena. En cambio, se vos queda moi duro, o que tedes que facer é engadir unha pouca máis de auga. E así intentades conseguir a vosa mezcla ideal. Xa pasado un tempo e ter a mestura lista tras engadir tanto auga como maicena no recipiente, podemos observar a mezcla final. Ben, observade, si movo o recipiente, pode apreciarse que se comporta completamente como se fose un líquido. Compórtase como se fose un líquido, perfectamente. E agora pensaredes, Dani, si golpeas forte o líquido, que pasará? Pois atentos, isto é o que pasa. Este líquido, ou este sólido, compórtase diferente en función da forza que apliquemos. E aí vamos co derradeiro experimento desta sección de Expericiencia. Michi, Pablo, estade atentos porque isto é un experirreto, vale? Necesitaremos lápices, pero coa punta ben afilada. A maiores necesitaremos unha bolsa zip que se poida cerrar herméticamente na súa parte superior. E tamén necesitaremos auga. Ben, comenzaremos abrindo a bolsa zip. Unha vez que temos a bolsa zip aberta, o que faremos será vaciar a auga no seu interior, ata aproximadamente cubrir a metade da bolsa. Aí. Unha vez que temos a metade da bolsa con auga, o que faremos será cerrala, pero a cerraremos despaciño e intentando eliminar todo o aire que poida quedar no seu interior. O facemos con cuidado, intentando que a auga non sala. Listo. Unha vez que temos a nosa bolsa sin aire e con auga, o que faremos será o noso experirreto. Para iso, Michi, Pablo, o que faredes será atravesar cos diferentes lápices, por turnos, a bolsa. 3, 2, 1... Aí temos. E como podemos comprobar, non cae absolutamente nada de auga. Que aínda non me creedes? Pois aí vamos. 3, 2, 1... E aí temos o noso lápiz e a nosa auga.
Que o pasedes moi ben. Chao, chao. Dani, aceptamos o reto. ¡Adiante! Soggers, imos preparar as 12 uvas. Como que uvas? Non me gustan as uvas. Que quisquillosa, pero non te preocupes. Podes cambialas por calquera outra cousa. Que te apetece este ano? Pois mira, xusto collín antes na cociña unhas gominolas, telas aí nun vaso ao lado do sofá. Que te parece? Genial, pero están as 12. Sí, super contadas, Pablo, están todas. Encántame. Claro, pero que nos vai dar as badaladas? Non vos preocupedes, sábelos dou eu. Pero Rabi, ti non vas tomar as uvas? No, prefiero dar as badaladas. Pero eso sí, cando rematedes tedes que abrir ben a boca para demostrar que comichedes todo, De acordo, acepto o reto. Pero xa que estamos, imos a poñelo un pouco máis difícil. Pero que queres facer? Mirade, tendes por aí os gorros, onde están? Sí, están ali atrás. Pois colledeos porque vades a ter que tomalas cos ollos pechados. Veña, Vale. veña. Aceptamos o reto, non? Sí. Veña. Ben, pois agora que xa estades preparados, unha cousiña máis. Tendes que cantar cada un de vos unha canción mentras comedes as uvas. Pero que dis? Ai, veña, aceptamos o reto, non? Sí, estades listos? Pois veña, primeiro o carrillón. Logo os cartos. Gingong, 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 gingong. E agora xa as badaladas. Gang, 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 ¡Gano 2021! Soggers, lembrade que mañán non hai programa. Vémonos o sábado 2 aquí en Pontesabos TV.